ensinar como se xoga co escornabot. Necesitamos un grupo de nenos. Ahora vamos a facer 2 grupos. Feito, e agora necesitamos 2 circuitos. E tamén 2 escornabots. Creo que non necesitamos nada máis. Así, un dado. Pois xa o temos todo a xogar. O primeiro equipo tira o seu dado. 2. 3. Movemos o escornabot no que marca o dado. 1. Para volver a tirar, terán que acertar unha pregunta. Que máquina serve para transmitir o movemento? Panca, roldana, engrenaxe, plano inclinado. Como non acertaron, xoga outro equipo. 5. Como fixeron 7 movementos, volven a empezar. Como se chama o proceso que transforma un líquido en sólido? Solidificación. 2, 3, 2. E seguimos así hasta que un equipo chegue á meta.